Ola e benvidas e benvidos ao Museo a Porta Pechada. Nesta ocasión, ímonos a chegar a coñecer os restos do antigo retablo maior da Basílica de Santa María de Pontevedra, unha obra contratada pola Confraría do Corpo Santo no ano 1623 ao entallador Francisco Dantas Franco, e do que no Museo de Pontevedra, ademais de conservar estes relevos, conservamos no arquivo gráfico unha fotografía datada no ano 1906 e realizada polo fotógrafo Joaquín Pintos, que nos amosa o retablo en todo o seu conxunto e que serviunos como modelo para facer esta gráfica na que atopamos o conxunto retablístico. Deste xeito, o retablo na súa construcción orixinaria contaba cun banco, dous corpos e un ático, e verticalmente dividíase en cinco vías, unha vía central e catro vías laterais. Nese contrato de 1623, a Confraría do Corpo Santo obrigaba a Francisco Dantas a realizar o retablo nun prazo de 3 anos e, ao mesmo tempo, obrigou ao entallador a contratar a unha persoa que levara a cabo os traballos escultóricos. E así foi como, en 1626, Francisco Dantas asinou o contrato co escultor Jácome de Prado, que foi quen finalmente levou a cabo a parte escultórica. En ese contrato, apórtasenos o nome de 3 das esculturas que se situaron nas 6 fornelas abertas nas vías extremas. De tal xeito que no segundo nivel de fornelas situáronse as imaxes de San Xoán Bautista e San Xoán Evangelista. Pero o documento tamén nos indica que estaría incluída unha imaxe de San Paulo, co cal cabería pensar que no segundo corpo, facendo parella con San Paulo, estaría unha imaxe de San Pedro, do mesmo xeito que ocorre na portada principal desta igrexa de Santa María. Respecto ás outras 2 esculturas das fornelas laterais, segundo Filgueira Valverde apunta que unha delas podería ser unha representación do apóstolo Santiago e a 6ª imaxe corresponderíase cunha santa sen identificar. E xa nas 3 vías do centro foi onde se situaron unha serie de relevos historiados que neste caso preséntanos episodios distintos da vida da Virxe María. Seguindo a orde cronolóxica destes episodios, teríamos en primeiro lugar a escena do nacemento de María. E así, na parte inferior, vemos a ese bebé que é precisamente a Virxe María. Emparellada con nacemento temos a escena da Anunciación, o momento no que o arcanxo San Gabriel apareceuse a María para anunciarlle o seu embarazo. Xa no segundo corpo situouse en primeiro lugar a escena da expectación e xunto con ela a da circuncisión de Xesús. En o medio, entre estas 2 escenas, no punto central do retablo está ubicada unha imaxe da Virxe da Asunción, que amosaba o momento no que María, tras a súa morte, foi levada aos ceos polos anxos en corpo e alma. Por iso, xusto por riba no ático, incluíuse a escena da coroación da Virxe. E remata todo ese conxunto cun busto de altísimo relevo coa figura de Deus Pai, coa man esquerda collendo a bola do mundo e bendecindo coa man dereita. Ben, destes relevos historiados, un dos máis significativos é o da Virxe da Expectación, coñecida tamén como Virxe da Esperanza ou Virxe da O. É significativo, en primeiro lugar, porque estamos ante a patroa da cidade de Pontevedra, cuxa festividade celébrase o 18 de decembro. En él vemos a María de corpo enteiro, en posición frontal, erguendo a súa man esquerda e apoiando a man dereita no seu ventre que amosa xa os primeiros signos do embarazo. Sobre María, a figura de Deus Pai, seguindo a mesma representación que apareceu no ático do retablo, e ambos os lados da escena temos unha serie de elementos dispostos en 2 filas. Así, na esquerda temos un sol, 2 cipreses, unha palma e unha porta, mentres que na esquerda temos a lúa, un espello, unha cidade, unha torre, unha fonte e un xardín. Que veñen sendo estes elementos? Pois son
representacións simbólicas de algunhas das ladaíñas do rezo do Rosario, é dicir, eses cantos de louvanza que se fan durante o Rosario dedicados a María. Deste xeito, teríamos reloce como o sol, ciprés dos Montes de Hermón, palma de Engadi e porta do Ceo, e ao outro lado teríamos fermosa como a lúa, espello de xustiza, cidade de Deus, torre de marfil, fonte de augas claras e xardín cerrado. Pois ben, o retablo permaneceu no seu emprazamento durante o paso do tempo e chegados a 1906 na parroquia de Santa María constituíuse unha xunta de obras co fin de levar a cabo unha serie de obras de renovación no interior do templo. Unha desas cuestións que se tratou foi a construción dun novo retablo que foi contratado ao escultor Maximino Magariños e realizado no 1909. E con antelación á instalación do novo retablo, o antigo, realizado por Dantas e Jácome de Prado, foi desmontado e recolleu a Sociedade Arqueológica de Pontevedra os seus principais restos. É dicir, estes cinco relevos que temos aquí expostos e que foron entregados pola Sociedade Arqueológica ao Museo de Pontevedra en 1929. E dende entón, no Museo de Pontevedra, podemos contemplalos.